non son bons tempos para os traballadores e as traballadoras dos medios, incluídos os medios públicos galegos que están en perigo. Queremos xa aproveitar esta ocasión tamén para solidarizármonos e facer explícito o noso apoio a todos os traballadores da compañía de Radio Televisión Galiza polas movilizacións que están a ter, que non son só en defensa dos seus dereitos laborais absolutamente lexítimos, evidentemente, sino tamén, curiosamente, en defensa do que teña que defender as instancias políticas, as institucións políticas e o partido gobernante da Xunta de Galicia, que ten a maioría no Parlamento, tamén un partido de oposición, polo menos formalmente, como é o PSDG-PSOE, non? A respecto do mantemento da índole pública plena dos medios da compañía, non? Creada nos anos 80 cunhas finalidades e uns obxectivos e uns principios moi claros que se están a vulnerar no proxecto de lei novo actualmente en curso de tramitación no Parlamento de Galiza. Pero evidentemente este non era obxecto e os contidos da nosa comparecencia, só polo que acabo de decir queremos explicitar o noso apoio e a nosa solidaridade, da mesma maneira que en todos os traballadores dos medios de comunicación que están a pasar por situacións cada vez de maior precarización, inestabilidade, de perigo, de incluso de lo que xa está a acontecer, non? Como a desaparición dos medios escritos en galego, e non só iso, non? Retomando o que é o obxecto e a temática desta comparecencia, en a liña do que acaba de expoñer Mairo Perdico, eu quería dicirvos o seguinte: o encontro irmandiño leva xa certo tempo defendendo dentro e fora do BNG a súa diagnose de dous fenómenos que nos parecen cardinais. Primeiro, o que se refire á propia situación do nacionalismo galego, concretamente da organización frentista constituída en 1972, que o Bloque Nacionalista Galego, co perfil e co deseño que aquela se fixo, que está sendo deturpado nos últimos anos, e polo tanto un combate cívico e político e dialogante pola nosa parte dentro do BNG para unha rexeneración e de algún xeito unha refundación, un retorno do BNG aos seus principios cardinais, e por outra banda a diagnose de que estamos no final dun ciclo histórico tanto no planeta como en Europa, ou polo menos na Europa da Unión Europea, como no Estado Español e na propia Galiza. Queremos decir que iso enmarca as actuais eleccións, as Cortes, nun contexto moi diferente das eleccións anteriores, polo menos das eleccións habidas ao longo dos decenios dos 80 ou 90 e da primeira mitad dos anos 2000. E que, polo tanto, unha forza emancipadora, como se autoproclama o BNG, foino dende a súa fundación durante moito tempo, e sigue, polo menos verbalmente, autoproclamándose así, como unha organización a prol da emancipación nacional e social de Galiza, e polo tanto da cidadanía e do pobo galegos, pois debe ter en conta este contexto dunha maneira moi clara na elaboración das súas propostas programáticas, ou polo menos das claves primordiais e o enfoque primordial e os fundamentos, as liñas xeneratrices da proposta programática para estas eleccións. Efectivamente, no plano mundial xa non estamos só nunha crise, estamos en rigor nunha grande depresión, análoga á famosa depresión dos anos 30, subseguinte á crise e o estoupido financeiro de Wall Street de 1929, e, polo tanto, unha depresión, o que significa que sería necesario aplicar políticas económicas e sociais análogas, polo menos, aínda dentro das coordenadas do sistema, sin mutación do sistema capitalista,
pois análogas ás que se aplicaron a partir de mediados dos anos 30, a partir de, naturalmente, de Keynes e na metrópolis do imperio do New Deal de Roosevelt, non? E non se está a facer absolutamente nada deso, porque na actualidade é o capital financeiro o que sigue dominando, o que sigue controlando os resortes do poder fora de absolutamente calquer caste de control político e menos aínda democrático das propias institucións, impón o seu dictat e as institucións políticas préganse de tal maneira que deixan de representar os cidadáns. Por tanto, unha crise política tamén, non? Unha crise política do propio sistema nas tres instancias, non? Na económica, na ideolóxica, digamos, polo tipo de pensamento, de ideoloxía e o tipo de enfoques analíticos, diagnósticos e logo de terapias e de implementación de políticas frente á crise, que volven ser máis do mesmo e reproducen a situación de depresión e agravan, canto na propia instancia política e o deterioro da instancia política, o deterioro das institucións políticas cada día máis patente, non? Isto acontece na Unión Europea, os diagnósticos e as prognoses que se fixeran dentro do propio BNG nos anos 90, a raíz do Tratado de Maastricht, onde se facían pronósticos que hoxe parece que son proféticos, pero que simplemente era o exercicio da lucidez do que podía pasar, estánse facendo absolutamente manifestos. A Unión Europea está caput en canto Unión Monetaria, e iso significa que, polo tanto, o capital financiero está convertindo a cidadanía en súdita e en escrava de unha maioría social, en escrava de unhas liñas de actuación que agravan aínda a posición e os intereses e os dereitos incluso do conxunto da maioría social. E no Estado español estamos a vivir o final da vixencia do modelo elaborado na transición, non? De maneira que estamos nun regime político que está nas últimas, que pode continuar existindo, funcionando máis que nada por inercia, pero que en realidade, dentro dese sistema e do deseño constitucional e da maneira en que se foi deturpando a propia Constitución española nunha dirección de retroceso involutiva en lugar de un proceso de desenvolvemento da propia Constitución canadiante, pois eso é imposible, sin eses cambios é imposible resolver os problemas. Por lo tanto, pensamos que a nivel de Estado, unha forza política realmente emancipadora, unha forza política que tenga as súas raiceiras nos procesos de ruptura democrática, nos movimentos cívicos e procesos constituinte cívico-social de ruptura democrática frente ao regime do franquismo e ao establecemento dunha democracia real, bueno, pois unha forza política que se alimenta nesas fontes ante este panorama debería presentar un programa que, en lugar de intentar ser un vademécum, un recetario para todas as cuestións que atinxen os cidadáns, debería, polo menos, aínda que fixese eso, pois sustentalo nunhas coordenadas, nunhas eixes vertebradores realmente rupturistas con esta situación. Aínda que puidese parecer es utópico, na medida en que se considerase que eses plantexamentos rupturistas non serían aplicables, viabilizables a curto prazo, toda a forza política de esquerda emancipadora e nacionalista emancipadora ten a obriga de marcar referencias de cara onde se quere ir, e polo tanto, si esa ruptura é o horizonte necesario, pois esa forza política debería tamén facelo explícito e introducilo no seu programa como vértebras, non, da propia alternativa programática. Máxime, cando estamos a presenciar que os segmentos máis conscientes, máis desalienados e máis activos da cidadanía están cuestionando eso, non? Non é só o movimento dos indignados, senón unha proliferación de movimentos de accións de resposta e de defensa, sexa de cidadáns atinxido polo problema brutal do roubo das súas propiedades polos bancos coa cuestión das hipotecas, non? A non existir a acción en pago, canto os movimentos que nos distintos eidos están a artellarse e a combater esta situación. Por exemplo, o que acabo de mencionar como un caso moi concreto
dos xornalistas da compañía de radio e televisión, pois están nesa mesma liña. Eses eses plantexamentos, eses movementos, como eu xa dixen hai algúns meses públicamente, non? Xa non din, por exemplo, con este goberno imos de cu, din con este sistema imos de cu, non? Entón eses eses segmentos máis activos, conscientes, lúcidos e desalienados, máis comprometidos, máis exercentes como cidadáns, pois son valiosísimos, son fundamentais para calquer avance, para calquer progreso na sociedade. E por todas as forzas políticas de esquerda máis lúcidas deberían sintonizar con eso e efectivamente lanzar propostas que puidesen arrecadar a conexión, a sintonía, a conexión con eses elementos activos da cidadanía e, polo tanto, propulsar dende a instancia política ese movimento. Bueno, en o caso de Galiza, pois estamos a ver o proceso de demolición de todo o que as institucións autonómicas ou do autogoberno podían ter logrado nos 30 anos que prácticamente xa levamos, vais a facer agora, 30 anos das primeiras eleccións en 1971 ao Parlamento de Galiza, ao Parlamento Autónomo, e estamos nun proceso que se deriva, xa durante o franquismo foi cara atrás, bueno, con esta brigada de demolicións, de limpeza étnica e ecocidio, como eu chamo, o conxunto dos ocupantes de San Caetano, empezando polo Seica presidente da Xunta de Galiza, pois é un proceso de desertización do país, é un proceso de demolición, é un proceso de destrucción e conversión de Galiza simplemente nun territorio a expensas do que decidan os poderes a nivel de Estado, que a súa vez siguen as consignas dos poderes extrapolíticos das grandes oligarquías financieras da plutocracia a nivel de Estado, a nivel europeo e a nivel mundial, non? E, polo tanto, aínda aquí, dentro do punto de vista da nosa cuestión nacional, da cuestión identitaria, da específica situación da maioría social en Galicia, das clases máis explotadas, todas as clases traballadoras, sexa campesiñados, sexa funcionariados, sexa traballadores dos servicios, sexa traballadores industriais, pero tamén as clases medias, non? Estáse destruindo a clase media, isto é un fenómeno que está en todo o mundo, pero estáse destruindo a conciencia de identidade que sempre é o pear primordial para que un pobo e unha cidadanía saiba quen é e actúe dende as coordenadas de saber quen é, porque se un non sabe quen é colectivamente e non é consciente deso, non actúa como tal, non é ninguén. E entón o que están intentando conseguir estes señores, e algunha señora, sei que tamén no goberno e no Partido Popular, con esa pasividade, cando menos pasividade do PSDG PSOE, cando non complicidade, pois o que están intentando é borrar esa conciencia de identidade, polo tanto poder manexar a xente como unha simple masa de individuos súbditos que igual podían estar no territorio de Galiza que noutro calquer outro e que dende logo non formarían parte da conciencia, non terían conciencia da súa identidade, polo tanto facilitar máis aínda ese proceso de demolición. Ante eso, e agora xa vou abreviar, isto quería facer moi explícito, non? Esta nosa diagnose e o contexto no que se insire o documento que vos presentamos hoxe, pois para que quede claro que responde todo isto non a cuestións de oportunidade, xa non digo oportunismo, senón a un proceso de reflexión que levamos aí tempo e que, insisto, levamos tamén tempo expoñendo, defendendo dentro dos órganos do BNG a todos os niveis, do Consello Nacional ou a niveis comarcais, e que tamén o estamos explicitando fora cando é preciso, non? Entón, ante iso, nós o que fixemos foi, dado que o proceso de elaboración da Asamblea interrompiuse dende que foi feita a convocatoria anticipada ás eleccións ás Cortes do Estado, pois nos elaboramos unha proposta que presentamos á dirección do Bloque Nacionalista Galego, como xa se explica aquí neste documento, non vou logo repetir, e que vai na liña do que acabo de explicar.
non se trata de que nos fixésemos unha especie de deseño de programa electoral, senón de enunciar os eixos vertebradores do que deberían ser os fundamentos dun programa de ruptura, cara a ruptura, con todo aquilo que está a xenerar os andacios que padece a maioría social dos galegos e a maioría social, naturalmente, na Europa e no conxunto do sistema. E eses eixos vertebradores, cinxímolos ao que poden ser estrictamente as liñas básicas dunha política económica e unha política social, conxugadamente. Non pode haber unha política económica sin política social, non pode haber unha política económica que non teña en conta que a economía ten que estar ao servicio dos cidadáns e das xentes, e non as xentes ao servicio de directrices económicas marcadas contra elas ou a marxe delas, e polo tanto, esa combinación de política económica e social, pero máis nada que iso. Non pretende ser un programa globalizador. É unha proposta sobre cuestións que, ademais, as enunciamos en moi poucos apartados, como enunciados básicos. En rigor, trátase de unha dúcia 13 enunciados, porque consideramos que unha das cousas que necesita a xente percibir que unha forza política, insisto, progresista, etc., pois que ten unha posición moi clara respecto daqueles temas que son máis percibidos, máis sentidos, máis padecidos polos distintos segmentos da maioría social do país, non? E vou vos dar lectura a eses enunciados, aínda que non é necesario que tomedes nota delos, porque se vos vai dar o documento, non? O primeiro é a democratización da empresa coa participación dos traballadores na dirección e xestión. Bueno, isto non é nada revolucionario. É algo que, por exemplo, no pacto social despois da Guerra Mundial até ben entrados os anos 70, casi os anos 80-90, de que o momento en que se produce a ofensiva do ultraliberalismo, pois estaba perfectamente asumido, non? Tanto a negociación colectiva, a participación, os comités de empresa, todo iso ten un sentido, non é unha cousa, non é unha cousa revolucionaria, pero si é algo que hoxe resulta revolucionario, porque se está na liña absolutamente inversa e contraria, non? Outro tema que é fundamental, que é a auditoría da débeda pública do Estado e a recuperación do aportado para salvar os banqueiros, é dicir, de todo aquilo que foi o rescate da banca, hai que recuperarlo. Non pode ser que mentras a costa dos cidadáns o Estado, neste caso o Estado español, pois gastou moreas e moreas de millóns de euros en rescatar a banca, que a banca utilizase para dúas cousas fundamentais. Primeiro, para ela mesma tapar os seus propios buratos, en lugar de abrir as villas para facilitar o crédito e a animación, reanimación do fluxo sanguíneo da economía, pois ao contrario, para especular unha vez máis, ou para que, mentras a situación é a que, pois os beneficios da gran banca e dos fondos de pensións, etc., pois sexan absolutamente alucinantes, a concentración dos beneficios brutal, e que incluso que se den espectáculos como ben recente na nova Caixa Galicia, non? De altos cargos que mandaban hai poucos dous anos ou así pois a clientes destacados pois mensaxes escritas dicindo que estábamos nunha fase de austeridade, que había que ter en conta que non sei cantos, e que agora se largan con unhas indemnizacións absolutamente astronómicas que deberían estar sendo obxecto de procesamento solo por eso. Eles e os responsables políticos, porque eu quero recordarvos que a medida dos anos 90, 95-96, sendo gobernando Fraga Iribarne, pois no Parlamento de Galicia abordouse un proxecto de lei de reforma da Lei de Caixas de Galicia. Nós ali estuéramos
facendo propostas moi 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 serias a respecto de realmente como había que reconfigurar as cousas, non conseguimos nada e únicamente conseguimos unha cousa, que no novo texto legal se introduciu unha norma en forma de disposición adicional que creaba dentro da Consellería de Economía e Facenda unha sección dedicada exclusivamente a supervisar, vixiar e garantir o cumprimento polas caixas da legalidade e impedir que houvese ningunha anomalía. Isto é do ano 96, cando se aprobou a nova lei de caixas. Eu pregúntome que responsabilidade teñen todos os gobernos de turno, os conselleiros de Economía e Facenda dende entón, de que non se utilizase, non se levase a práctica isto, porque se levase a práctica isto, pois nin o señor Galloso, nin o señor Méndez, nin o señor Pego, etcétera, etcétera, poderían ter feito o que agora resulta que fixeron, e moito menos o que escandalosamente acaba de saltar, non? En canto a levarse os cartos de todos, uns cuantos, mentras se afunde financeiramente as unhas entidades non só financeiras non capitalistas existentes en Galicia ou propias con sede en Galicia, senón de economía social e non sociedades por accións e empresa. Bueno, esta auditoría da débeda pública. A terceiro é a reversión ao dominio e xestión público das concesións feitas ao sector privado de infraestructura, recursos, bens e servizos de interese público común, que é exactamente o inverso do que, por exemplo, están forzando a que se faga en Grecia. Os capitostes dos plutócratas, non? É dicir, poñer en venda o país para o sector privado. Con unha falacia que ademais aquí se está utilizando tamén, non? Porque parece ser que non hai cartos para a sanidade, non hai cartos para o ensino, non hai cartos para tales cousas, pero non hai cartos que ende non hai cartos, non hai cartos nas arcas do poder político democrático, porque se non houvese cartos na sociedade, con privatizarlos non facían nada, porque quen iba compralo ou quen iba a xestionalo. Por lo tanto, o que ocorre é que sí que hai cartos, hai máis diñeiro no planeta e no sistema que nunca na historia, eso dixo o Susan George hai xa varios anos de unha maneira rotunda, pero están onde non debían estar. Foron cartos que realmente se utilizan para chantaxear ao poder político. E, por lo tanto, hai que facer todo o contrario, hai que reclamar. Estamos todos os días dicindo que se nos suben as tarifas das autopistas, os aparcadoiros privados, os espacios públicos sistemáticamente privatizados, hai que recuperar e hai que lanzar esa ofensiva, e ten que haber alguén, unha forza política que empece a decilo e empece a tirar por ese carro, aínda que resulte inverosímil que nas próximas eleccións se resolvan, porque nas próximas eleccións, francamente, xa vos adianto que a miña diagnose, o meu pronóstico é que estamos ante dúas alternativas básicas, unha virgencita que quede como estaba e outra de Guatemala para Guatepeor, pero aínda que ese sexe o escenario, polo menos afortalar un momento que na sociedade que vai nesa dirección, e polo tanto decirlle a eses poderes que os cidadáns non estamos dispostos a aturar iso indefinidamente, queremos voltar a ser donos como cidadáns do patrimonio público. A reconversión en públicas de corporacións e empresas privatizadas. Hai poucos meses, o presidente de San Caetano, o que eu adoito denominar Núñez Frijol, se non quere ser Feixó, pois Frijó non existe, e Frijol ou Frijol ou Bichola, pero dá igual, non? O señor Núñez Feijó decía que, como se dedica a predicar o que hai que facer no goberno do Estado, mentre se non fai nada aquí, o fai todo o contrario que habría que facer, pois dixo aquelo de que había un burato na sanidade pública de non recordo cantos miles de millóns de euros, serían 13.000, máis ou menos así, e que se non estaría en creva. E había que recordar, e ninguén yo recordou nas instancias políticas, soy que eu, é que neses mesmos momentos fixeranse públicos os beneficios de Telefónica, que eran a máis ou menos dese mesmo importe, e que fora unha empresa pública privatizada a precios de saldo e para os amigos polo seu jefe José María Aznar nos anos 90, e ninguén lle pide contas. Con que Telefónica fose unha empresa pública agora, eses beneficios se atapaban o burato da sanidade. Por lo tanto, deso se trata, e o que queremos que o Bloque faga explícito en vez de andar con medias tintas. En quinto lugar, regulación, imposición e tasación e controles estritos dos mercados intermediarios fluxos financieros en momentos de capitais con especial rigor no tocante ás operacións especulativas. Non necesita explicación. Eso está sendo reivindicado polos movimentos altermundistas dende hai moitísimo tempo, e todas as redes mundiales que se están movendo, a rede da débeda pública, da débeda externa, da tasa Tobin famosa, e así sucesivamente, non?
A sexto, a reforma tributaria para restablecer unha fiscalidade progresiva, porque a fiscalidade actual conculca frontalmente a Constitución Española, ao artigo da Constitución Española que establece as bases do deseño do sistema fiscal. Unha das cousas que di, aparte de que ten que lograr a xustiza e a equidade fiscal, di que ten que estar vertebrada sobre figuras progresivas, que é o imposto xeral sobre rentas e personas físicas, ou imposto sobre os patrimonios, sobre os grandes capitales, etc, etc. Estás facendo o contrario. Por lo tanto, é os sucesivos gobernos e incluso as maiorías parlamentarias que nas Cortes españolas fixeron as reformas conseguintes durante todos estes anos na liña involutiva, as que están vulnerando e conculcando a Constitución no que se refire ao deseño do rexime tributario, que non ten nada que ver co deseñado na Constitución española. A sete, a reconstitución do sector financeiro público e a reversión das caixas de aforro a súa natureza orixinal de entidades non capitalistas privadas. E curiosamente é que por exemplo, en Alemania estás empezando a facer de algunha maneira a reversión ao dominio público de algunha entidade financeira, curiosamente. Ou en Francia, ¿verdad? Que se está falando deso. Pero para que? Para socializar as pérdidas. En realidad, o que hai que facer é reconstituir o sector financiero público, que é o único que dá garantía aos cidadanes de que os intermediarios financieros máis potentes non fagan mangos e copirotes de toda a legislación. Incluso, como ben sabedes, as comisións, todo o que cobran os bancos por calquer cousa absolutamente ilegal, e que teñen a práctica de facelo, e despois, aqueles que protestan, pois, dicen, non, que cho suprimo. Naturalmente, sabendo moi ben de que cada 100 que sexan atingidos por eso, enteranse 20 e 10 protestan, e polo tanto o resto é o negocio ilegal, incluso denunciado en organismos da Unión Europea. Octavo lugar, a derrogación das sucesivas reformas laborais, entre aspas, e establecemento e fortalecemento tanto na función pública canto no sector privado dos marcos normativos reguladores do mercado laboral e dos regimes salariais a prol dos dereitos e garantías económicas e sociais na igualdade de xéneros e idades, a estabilidade e seguridade no emprego, a reducción da xornada laboral, se non hai traballo para todos, reduzamos a xornada laboral pero non baixemos os salarios, a cobertura porque a productividade siga aumentando, a productividade do sistema sigue aumentando incluso en plena depresión, o que productividade, por tanto, é falso todo o que din de que hai que baixar os salarios. O que pasa é que teñen que facer o seu agosto, como acabo de decir, non? Estamos en crise e as grandes corporacións, sobre todo no plano financeiro e do que eran servicios públicos, fan máis beneficios que hai 5 ou 10 anos. E a cobertura do paro, das jubilacións e participación equitativa da forza de traballo no valor engadido e incrementos da productividade. A 9, a soberanía alimentaria e enerxética, non necesito explicarlo máis. A 10, é as políticas de defensa do campesiñado nun país como este, onde está en proceso de exterminio, co cual significa a desertización do país, co cual significa a conversión do país nunha especie de estado salvaxe que se deteriora. Si non houvese desertización, non habería, aínda existindo eucaliptais, non habería os incendios que está a ver, os incendios que se procuran ocultar, eses 20 non sei cantos lumes que había na provincia de Ourense nestes días pasados, e como ademais non veñen os bombeiros celestiais, non dá chovido, pois entonces os lumes continúan proliferando, non existirían, porque se está destragando completamente a condición ambiental e o equilibrio ecolóxico no que é o campo, non? Pero o campesiñado de defensa, revitalización de explotacións agrarias non capitalistas, recuperación e desenvolvemento sustentable da economía e os ecosistemas agrarios, ordenación do territorio e fixación de poboación no medio rural, que non significa na agricultura necesariamente, si as redes de internet, as infraestructuras da comunicación, de tanto se había falado no tempo do franquismo, estuvese en condicións, calquera persona como vos, calquera persona que traballa nos servicios, podía estar en Soane do Courel traballando tranquilamente, sin necesidade de ter que residir en Santiago Compostela ou na Coruña. Pero claro, efectivamente, eso non existe, non? Ao que pase que esa desertización xa sabemos a que conduce, a que os poderosos e os seus emisarios aquí, como o Feijóo, podan logo convertir Galicia nun territorio semideserto e vendelo por cachos aos seus amigos, verdad? En concesións, sexa para espanzurrar, esbandullar a terra xa, acabar coa gandeiría e sacar o seixo que está debaixo, ou cousas polo estilo. Políticas análogas ás do punto anterior para o mundo mariñeiro e beramar.
Políticas de promoción, equidade económica, fiscal e social para as formas de traballo autónomo e pequenas empresas, con fincapé nas formas cooperativas e de economía social. E, finalmente, ordenación do sector comercial a prol da revitalización racionalizada do pequeno comercio fronte ao grande capital comercial e con necesaria reforma do marco normativo dos arrendamentos e lugares de locais comerciais. Vos sabedes perfectamente, sodes xornalistas, andades por aí, preguntades e informades, non? Que pasa no casco de Santiago de Compostela, onde hai unha chea de anos? Que abren un comercio e pechan 6 meses porque os alugueres están disparatados, porque aquí a legislación dos arrendamentos reformouse para favorecer o rendista, non? Aquelo que dicía Keynes de eutanasia rendista, fixo o contrario, por lo tanto son prohibitivos. A xente que quere montar un pequeno negocio nun local comercial está traballando para o dono do edificio, que ao mellor non invertiu unha cadela en manter siquera a casa, e así sucesivamente. Bueno, non quero estenderme máis e non quero soliviantarme máis, o que xa estou permanentemente nestes tempos. Creo que a cousa está moi clara e trátase, como vedes, de puntos básicos que atinxen a cuestións cruciais para os distintos segmentos do espectro do que constituye a maioría social do país, a maioría dos cidadanes, e, polo tanto, o que en tempos chamábamos as clases populares, mas non tanto, porque non son só clases populares. Isto é todo. Agradecemos moito a vosa presencia, que trasladedes o que poidades ou vos deixen trasladar, polo menos para que se saiba. Nos confiamos aínda, dado que, como dixo Mario López Rico, hai un momento, nos non tivemos resposta formal desta proposta feita xa hai un mes, máis ou menos, da dirección do BNG, pero tamén é certo que aínda non coñecemos o programa electoral do BNG e tampouco podemos decir que isto non vai a ser introducido. Confiemos en que sí, pero tamén é importante a vosa contribución a que se saiba que nos propuxemos isto ao BNG e, polo tanto, que se constituía tamén unha forma de presión de opinión para que efectivamente así se faga a favor do propio Bloque Nacionalista Galego, porque isto vai a favor do Bloque si quere sair ben librado do episodio electoral que temos diante para o 20 de novembro. Disculpademe porque me estendise un pouco máis do seguramente debido nunha rolda de prensa, pero xa me coñece desde tempo e aínda que agora non é frecuente que nos vexamos así, pois non vos vai sorprender. Moitísimas gracias. Dicides que isto debería ser unha ou parte das liñas básicas do programa electoral do BNG. No caso de que a dirección non asuma estas liñas básicas, que lle augurades o futuro do Bloque Nacionalista Galego? Nós non facemos augurios sobre o futuro a respecto do futuro do Bloque baseado en que asuman ou non asuman isto. En realidade, o máximo que pode ser isto nesa perspectiva é un test máis de en que medida pois o BNG ou a organización do BNG e a dirección do BNG é capaz de asumir propostas que non son propostas de meter bombas dentro da organización, non son agresivas, senón propostas que ben entendidas precisamente contribuirían a facer remontar o BNG. Pero nada máis, porque nos pensamos que o futuro do BNG nos está a xogar realmente nestas eleccións. Estas eleccións que está a xogar é os resultados. E a xogar a oportunidade de dar un paso para reconectar con o segmento da cidadanía que deixaron de creer no BNG. Non? Pero o futuro do BNG a curto prazo onde se xoga é na asamblea que está en proceso e interrompido ese proceso, como xa sabedes todos e todas, por la convocatoria de estas elecciones, ¿no?